casa, así que, bueno, pola miña parte aí nada máis. E nada menos, moitas gracias por vernos. Boa tarde a todos, boa tarde a todas, isto é Ourense Fala, o único espazo independente da provincia de Ourense. Eu son Borja Rodríguez e comigo está David Pérez. Bo día. A pesar de que sexan as 6 da tarde. Antes de nada queremos lembrar de que este programa, este podcast, é posible gracias ás súas grabacións nos estudios de Grupo Galéxico, composto por Just English, a túa Academia de Inglés en Ourense, Galeduca, a túa Academia de Reforzo en Xeral en Ourense, e Encaixa Psicoloxía, o teu gabinete de psicoloxía en Ourense tamén. Ademais, queremos agradecer ao noso novo patrocinador, 198, la tienda de la gente, que se volcou e está apoiando este proxecto dende fai unhas datas. David, haberá que ir pechando a tempada. Sí, bueno, este é un programa que vaise facer ca consigna clara de pechar esta presente temporada e pensar xa na seguinte, non? Facer un pouco de repaso do que levamos facendo durante todo este ano e ao final do ano pasado e dicir tamén que bo día serve para para partir das 6 tamén, non? Bueno, pois o que creo que podemos facer é un pouco un repaso de todos estes meses e facendo primeiro autocrítica, non? De cousas que saíron mal, cousas que foron avanzando e ver que cousas podemos facer para o ano que ven, non? Empezando sobre todo por como foi evolucionando. Se queres facemos un pouco un repaso de como foron os primeiros programas. Sí, empezamos como se di habitualmente desde o principio, no? Ourense Fala, que foi grabado por primeira vez un 13 de novembro. Non choveu xa, non pasou nada, parece que non, pero son xa 9 meses nos cales pasou absolutamente de todo. Unha primeira tempada impresionante na cal empezamos nos dous, analizando un pouco diversos temas de actualidade, e unha vez que comezamos a darnos a coñecer, comezamos a traer xente. Sí, comezamos a comezar, sí. Comezamos a comezar. Sí, non, a ver, os primeiros problemas que tivemos foron de tipo técnico. Dende o problema do flicker dos primeiros programas ata tamén o problema dunha iluminación que arranxamos con 2 focos. E despois, pois, un pouco unha carencia de non saber nin o que estábamos a facer. A ver, era improvisación casi total. De feito, como vedes, cambiamos tamén o plano, cambiamos tamén a forma de expresar, porque agora usamos un guión. Antes tiñamos as cousas postas na pizarra que está detrás do ordenador e foi completamente amateur. A verdade é que foi o que pasa é que pouco a pouco imos aportando máis medios, non? Pero a verdade é que creo que é un podcast bastante eficiente no sentido de que estamos facendo moito con moi pouquiño, non? Sí, bueno, nada máis lembrar que a nosa primeira cámara foi unha GoPro. É dicir, agora temos unha webcam que é Full HD, que por iso se ve tamén. A ver, que tampouco é unha cámara profesional, é unha webcam, conforme, de feito, se o vedes, se vos fixades, canto máis atrás vai o plano, peor se ve precisamente por iso, porque é unha cámara digital normal que non é especialmente feita para facer unha grabación de entre varias xentes, non? Pero imos afondar un pouco no recopilatorio. Dicía eu antes que o primeiro programa foi o 13 de novembro. Hoxe sería o programa número 24 ordinario, pero a verdade é que estivemos botando distintos ingredientes, non? A parte dos programas ordinarios de entrevistas e, bueno, de análise de actualidade nosos, fixemos 4 programas especiais das eleccións, a parte dos debates. Fixemos 3 especiais que dan a casa en plena fase de pandemia, algún día lembrarémolos, e fixemos un par de especiais sobre 2 asuntos que estaban e agora están todavía en maior urxencia, que foi o da estación do AVE, se te lembras? Correcto. E fixemos o de especial rural con David Domínguez, prácticamente a terceira pata de Ourense Fala. Que creo, se non estou errado, que foi o programa máis longo que tivemos. 45 minutazos de análise do rural. Sí, a primeira idea era falarnos de certas cousas que ian aparecendo nos medios, non? Sobre todo relacionados con Ourense, que pensábamos que eran moito máis importantes do que aparecían nos xornais, ou ben relacionados con a nosa actividade, que creo que podíamos ter expandido. Logo surdiu a idea de, en vez de ser 2, ser 3, e facer entrevistas a distintas persoas que quixeran participar, e logo xa pensamos que o formato definitivo tiña que ser ese, non?
É dicir, que traer a xente que falara de cousas máis interesantes do que poderíamos facer nós. Sí, de forma máis especializada, se queres, non? Sí, un pouco máis dun perfil que buscábamos e xente que nos queira contar cousas de forma moito máis interesante do que podamos falar nós, non? A verdade é que aprendimos moitísimo cos nosos convidados, aprendimos de política, eu creo que o que máis aprendimos foi de política, sen dúbida. Pero despois aprendemos de comercio local con David Domínguez, aprendimos de urbanismo con Paula Feijó, aprendimos de feminismo con Ximena. E non sei así dos primeiros programas con cal te quedaste máis. Eu chamaría de programas prepandémicos. A ver, é certo que eu teño a impresión de que se non fora pola Covid o programa sería estaríamos, pois, eu creo que máis avanzados no tema tanto das melloras técnicas como o tema do guión, pero chegou a Covid e parouse todo, non? Dos primeiros, o certo é que, bueno, o que gardo así un pouco con máis atención, o cariño foi o de Benito Bouzada, o cal deixounos un dos mellores gags cando comezou a sonar o teléfono, pero penso que foi unha entrevista bastante máis, creo que foi liviana, foi moi interesante. Dende un punto de vista técnico, creo que as máis complicadas foron as da pandemia, porque tiñas que xuntar a 3 persoas que nese momento non estiveran traballando, un pouco como agora, pero ca urxencia ou ca improvisación de non saber cales son os horarios da xente, non? Porque unha cousa é traballar agora cuns horarios máis ou menos establecidos como nos pasa a nós, pero hai xente que ao mellor comezaba a traballar ás 8 da tarde. Sí, ademais había que combatir cos problemas técnicos, os problemas de cuidado como termo, co retraso, non, co retraso. Cando eu falo, que sabes que co retraso que tes con calquer tipo de programa de software este incluído, non? Que falas e nós non levamos auriculares, o mellor a xente parecelle raro, porque na televisión ou inclusive na radio sí que levan auriculares para escoitarse, nós non, porque non temos os medios técnicos para que o eco non sexa suficientemente importante como para molestarnos ao falar. Entón, temos os cascos aquí diante para colocar todo máis ou menos e despois comezar. Pero si, despois o problema, que, bueno, non foi tanto un problema como foi realmente algo moi interesante, como foi aprender a usar os medios tecnolóxicos, non? Os programas de software de vídeo, que nós xa os tiñamos usados por o tema de usar o Skype durante as clases, para o noso traballo, usábamos moitísimo, pero aprendimos a usar outro tipo de sistemas e a utilizar o sistema de edición de vídeo un pouco máis, porque durante esa etapa, esos 3 programas fixo el, normalmente solo facer eu, e quedaron estupendamente. Entón foi tamén unha etapa de aprendizaxe. Foi unha etapa para min de resistencia total. Foi raro, a ver, foi bastante raro. Tamén é certo que axudounos a pasar a pandemia, non? É dicir, eu creo que pasamos máis ou menos ben, porque non nos vimos afectados directamente polo virus, nin no meu caso, nin familiares, nin nada por estilo. Igualmente. Entón sí que foi unha especie de vía de escape, non? Claro, o que dicía un pouco resistencia de amosar que seguíamos vivos, porque entre o 15 de marzo e o 30 de maio fixemos 3 programas solamente, cando pre-pandemia había semanas de publicar 2, facíamos o especial e facíamos o ordinario, non? Entón, bueno, creo que é o valor que lle damos ao noso proxecto e agardo que a xente o vexa. Por exemplo, eu quedome nos especiais que dan na casa, que lles chamamos, quedome, por exemplo, co de Danel, que nos deu unha lección brutal de epidemioloxía por os seus coñecementos, non? Ele é profesor de bioloxía e realmente quedounos moi ben, agardo poder contar con el pronto aquí presencialmente. Logo dos primeiros que falábamos, eu sempre destaco de Paula Feijó, que me gustou moito, porque considero que aprendín dunha materia que é o urbanismo, que se ti escoitas urbanismo así de boas a primeiras é como, bueno, quizáis non sexa especialmente interesante, non? Pero unha materia un pouco árida. Árida, sí, a colación do tema das peonalizacións da cidade, non? Que quedome con ese, ainda que o resto disfrutei moito con todos. Tamén me quedo co de Brais, xa non porque sexa convidado, tamén é amigo, pero a verdade é que o pasamos moi ben cando nos comezou a contar as anécdotas dos seus, bueno, das súas reportaxes, perdón, porque ele é xornalista, como falamos. E logo dos especiais de política, a verdade é que me gustaron todos moito, non sería capaz de quedarme con un, pero bueno, creo que
falaría un pouco do de Pepe Araújo, porque creo que foi o máis serio, non foi o que intentamos acotar máis, inda que todos tiñan o mesmo esqueleto de preguntas. Foi como a primeira vez que recibimos, foi o político máis experimentado que veo aquí. Sí, entón, bueno, foi a entrevista máis importante, pero sobre todo eu creo que dende un punto de vista do guión foi o que máis respetamos, porque, a ver, moitas das preguntas que facemos están xa previstas ou ben pactadas, pero sí que quedou bastante natural, sobre todo porque o invitado sí que tiña moitas táboas, sabía por onde tiñamos que responder, máis ou menos sabíamos por onde tiñamos que preguntar, e sí que foi bastante interesante. Sí, que non lles pareza mal tampouco, porque, por exemplo, de Noa foi impresionante, aprendimos tamén moitísimo, creo que quedou moi ben. Con José tamén aprendimos, non? O representante do PSOE. E con Millán, pois tamén... Millán, por exemplo, a mí o que me amosou foi esa cercanía, non? Que quizáis a xente ve como os políticos nesa distancia, con Millán ves que era un político máis, pero moi cercano, non? Co que podes falar. Sí, bueno, tamén é certo que el controla moitísimos temas. A ver, entón, cando unha persoa pode falar de moitas cousas con ela, é porque sabe perfectamente do que está a falar. Que é un pouco o último programa que fixemos de protocolo, cando falou David Domínguez con nós, notase que el controla moitísimo do que está a falar. Entón así é cando aprendes moitas cousas, como cando fixemos o programa con Ximena, non? Pero bueno, é iso, é un pouco... hai tres etapas. A primeira é pre-Covid, a segunda é durante o Covid e a terceira é a post-pandemia, que é certo que costounos moito volver outra vez, porque non tanto en facer o programa, senón en saber a quen chamar, como, porque despois está todo moi revolto, nos vemos que as cousas pois non van de todo ben, entón nestas circunstancias é complicado chamar a xente. Deso te ia preguntar eu, se imagínate, igual o 13 de novembro non, porque foi o primeiro día, pero cando comezamos a traer convidados con Xoan Pablo, creo que se chamaba o director de Vinagres do Ribeiro, se che din que imos traer a convidados no mes de xuño e facer entrevistas cunha máscara posta, non sei se pensaríamos que nos están vacilando ou... Non sei, é unha situación moi complicada para todos, non? Non exactamente tanto para nós como para toda a xente que está a sufrir nas súas carnes o tema do Covid, e despois que laboralmente pois afectounos a todos moitísimo, pero entón as circunstancias non son o mesmo. Eu o que me preguntaría, que sí que creo que é interesante, é que pasaría se non houbera Covid en Ourense fala, xa non falo na vida en particular, senón en Ourense fala. Creo, máis ou menos por as expectativas que tiñamos, que íamos ter un crecemento un pouco superior ao que realmente tivemos durante este tempo, porque claro, hai xente que está a mil cousas moito máis importantes que esta. A ver, eu quero quedarme co positivo. Nós tiñamos bastantes entrevistas apalabradas antes da crise do Covid, e que ao final non puderon realizarse por motivos ou por outros, inda que todos teñen o problema do parón. Pero quero quedarme co positivo. Creo que se van facer a próxima tempada, porque haberá renovación de tempada do Ourense Fala, e vanse facer desde un punto de vista moito máis profesional, quero velo así. Non sei, cal che pareceu, por exemplo, a entrevista máis didáctica a ti? A de Ximena, eu quedome aprendime con esa porque sí que aprendimos moitísimo. Aparte é un tema moi interesante, é un tema do que creo que todo o mundo ten que aprender, entón quedome con esa. E ti? Sí, eu o que creo que coincidimos, temos falado bastantes veces, tamén me pareceu a máis didáctica, e que, como che comentaba anteriormente, disfrutei moito na entrevista de Paula Feijóo, e gustoume moitísimo tamén a de Danel co tema da epidemioloxía e falando deste tema. Podería quedarme tamén ca de Jesús, a de enfermeiro, tamén considero que aprendín bastante. Así en xeral, tamén en todas as que veu David Domínguez, dende logo disfrutei bastante, porque ademais xa sabes, cando non entrevistas a un convidado, senón que entrevistas a un amigo, pois é como moito máis interesante, máis natural, non? Ao final sempre pasamos ben e comentamos. A ver, hai que ter en conta que nós nunca fixemos isto. É dicir, a primeira temporada de Ourense Fala, pero é a primeira temporada en que nós temos calquer tipo de proxecto audiovisual. Entón, si é certo que mellor os primeiros vídeos notásenos un pouco máis abrumados, ou en certas entrevistas abrumados pola persoa que ven, pero porque nós non temos nin idea. Nin temos, nin... O que quero dicir é que nós non somos xornalistas. Sen dúbida. E logo tamén
pareceme interesante pensar, por exemplo, na entrevista que a persoa che sorprendeu máis. Explícome, por exemplo, a min, por exemplo, sorprendeu moito Noa. Non, eu a Noa había como política, dende o punto de vista de eu votante de política con esta distancia, pero, por exemplo, no trato con ela, sorprendeume moito, porque era como falar con alguén que coñecías de moitísimo tempo, era moi cercana, non? Non sei se ti sentiches o mesmo en algunha outra entrevista. Tampouco... A min, sinceramente, ainda que vos parece extraño, a min a persoa que veo e máis me sorprendeu foi Natalia. É dicir, ela xa ten un bagaxe tamén moito máis superior ao noso, ela é xornalista, pero sí que gustoume moito o desparpaxo, a alegría, sabes? Esa transmisión de saber o que fai. Sí, ese tono de voz de estou che dicindo unha cousa cos meus argumentos e ti estará entendendo, estás comprendendo o que che digo, eso gustoume moito tamén. Sí, eu eso vímolo cos nosos convidados artistas, non? Con Cristian e con Juancar, tamén o pasamos moi ben, non? Juancar, por exemplo, para min supuxo como un salto de calidade, no sentido de que foi o noso convidado máis famoso, non? Por chamar de algún xeito, foi dos poucos convidados que o recoñecerían fora de Ourense. E tamén sentes esa profesionalidade por parte do convidado, sentes que ten moitísimas entrevistas, moita cámara de atrás, non? Eu tamén disfrutei, bueno, de feito non é máis que verdade que estamos toda entrevista de risas, a verdade. Eu creo que foi unha das que o pasamos realmente ben. Bueno, non quería esquecer a ningún dos nosos convidados. Tamén o presidente da Asociación Ciclista Ourensá veu. Non quería deixar de lado a Benito Bouzada, mencionáchelo ti. Algún quedará no tinteiro, tampouco... Agardo que non o tomen a mal. Millán, que foi o único que, bueno, que repetiu. David Domínguez, bueno, xa é como nós, non? Prácticamente membro do programa. Cándido, adestrador. Correcto. Bueno, se... agora mesmo como podes comprar non temos nada anotado, é dicir, totalmente de improvisación, pero bueno, que todos, se a un non foi mencionado, que non lle pareza mal, que non o facemos por mal. Pero bueno, non sei se queres facer mención algo máis antes de simplemente pensar na próxima temporada que habrá, eu penso que é unha das grandes frases que temos nós. Si, eu penso que teremos maiores, non sei, detalles técnicos de tipo iluminación para que non haxa sombras, de tipo técnico, algún tipo de, non sei, algún outro tipo de cámara de grabación, outros micros, outro sitio, non sei, a ver que pasa no ano que ven, que este xa ven cargadiño de sorpresas. A ver que nos depara, dende logo, por unha parte agardo que non sexa tan forte como 2020 en certos aspectos, pero bueno, un ano que tivo de todo. Antes do final, que temos unha pequena sorpresa para despedirnos de todos vos, pedirvos que vos suscribades, que imos estar aí pouco máis dunhas semaniñas de volta, imos agora tomar un respiro. Haberá novos programas super interesantes, así que suscribidevos a nosa canle de YouTube, seguídenos no Facebook, estamos acabando os 10.000 seguidores, estamos aí nunha loita, e tamén a Instagram, onde podedes, tanto Facebook como Instagram como YouTube, bueno, pornos comentarios, críticas positivas, negativas, propornos convidados, o que vos estimedes oportuno, dicir que queredes vir. É dicir, estamos abertos a coñecer calquer proxecto, evidentemente, e na que este ano a verdade é que foi super político, é verdade que queremos dar a coñecer tamén os proxectos da xente que non ten cara na tele, non, no xornal. Pero bueno, imos facer a sorpresa final, que despedir a sección do minuto persoal, que foi unha idea para este ano, pero que non sabemos se seguirá ano que ven, e faltamos nós por facelo. Pareceme ben. Así que ímolo facer. Arrinco eu, veña. Unha cidade. O que me vai custar a min vai ser dicir solamente unha, pero bueno, unha cidade para min, Berlín. Unha película. El Señor de la Guerra ou Lápiz do Carpinteiro. Pensei que ias dicir Interstellar, despois de intentar vela 27 veces. Ou The Shining, moi boa peli. Unha canción. 27.000 cancións. Esta vida me va a matar, los suaves. Unha viaxe por facer. Colombia, agardo poder ir pronto. Un ano? O 2015. Pensei que ibas a dicir 2020. 2020 sería como un ano
que non que se fora un ano que non te deixou indiferente, 2020, sin dúbida, porque deste ímonos acordar sempre, eso está clarísimo. Está clarísimo, pero bueno, para min 2015 foi un ano espectacular. Unha persoa. Buah. Poría a vos, sen dúbida, e pai tamén. A quen traerías? Vale, a quen traería? Isto é importante, porque estive pensando durante un rato. Entón, a quen traerías da cidade? Ben, eu da cidade pido yo, por favor, quero traer a Rosendo Fernández. Quero que veña Rosendo a facer unha entrevista con nós, porque me parece un tipo impresionante, que directamente podemos estar a media hora ou 20 minutos ou 25 que falemos con él aprendendo. E fora de aquí? É unha persoa que me gustaría traer, pero que, bueno, moito temos que traballar, que do ámbito internacional, a LeBron James, claramente, molaría moitísimo unha entrevista con LeBron. Pero bueno, tócame. Minuto persoal. Dalle. Veña, unha cidade. Londres. Unha película. Pois moi boa. A lista de Schindler. Un temazo. Trae ese ron de Keisio. Brutal. Unha viaxe por facer, seguramente. Unha viaxe por facer. Estambul. Brutal. Se sei que en peda a cidade. Un ano. 2017. Moi bo ano. Unha persoa, ou dúas ou tres ou catro. É que non podría contestar. Aquí mutis por el foro. Bueno, e agora, a quen queres traer o ano que ven? De que se poda traer da cidade, provincia, xente cercana. Da cidade eu votaría polo alcalde. Ten que ser moi interesante. Esa entrevista faríamos en directo, para que a xente pudera vela e facer preguntas. Sería realmente... Por favor, Gonzalo, agardámoste. Estás aquí, Gonzalo. É unha persoa que che gustaría traer se fora... Javier Ibarra. Por favor, KCO. Será etiquetado no post do Instagram por probar. Javier Ibarra vai vir si ou si. Ben sexa dentro de 5 anos, 10 ou 20, inda que veña co casato e non poida moverse nin falar, el vai vir igual. Pero bueno, pois isto foi todo por esta tempada 2019-2020. Eu a verdade que o pasei moi ben facendo Ourense Fala. Tive uns momentos de nervios, as miñas metidas de pezuña, pero bueno, paseino moi ben. Agardo que o próximo ano sexa moito mellor. Pola miña parte, David, nada máis. Pois pola miña, eu penso que sempre nos queda mellorar, ver en que fallamos, ver que cousas que sempre o facemos, sempre vemos o programa e sempre vemos cousas dende trolegos ata palabras que nos inventamos ou frases que non teñen ningún sentido, e só nos queda mellorar. Un pouco facendo un símil, agora mesmo somos como o Depor, só que en vez de estar en segunda B, pois estamos agardando a ascender. A ver que pasa ano que ven. Exactamente, así que nada máis e nada menos. Vémonos a próxima tempada.